O PP de Ribeira pedirá a medalla de ouro do Concello á Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, insignia coa que queren poñer á puntilla o centenario da agrupación. Na tarde de onte, a agrupación do PP de Ribeira mantivo unha reunión de traballo co Cabildo da Confraría de Carreira e Aguiño e tamén cos directivos do Grupo de Mariscadores do Pósito, unha xuntanza que a voceira dos populares definiu de moi frutífera. Porque aparte de pedirlle que nos trasladasen todos eses problemas ou esas queixas ou dúbidas ou propostas en positivo que dende a cofradía teñan para mellorar a súa calidade de vida, a súa calidade a hora de sair a faenar e a traballar, dende o Grupo Municipal Popular tamén lle quixemos dar traslado de unha iniciativa que imos a presentar no Concello de Ribeira e que, dende logo, tivo boa aceptación por todos eses compañeiros que estaban hoxe presentes da Cofradía de Carreira e Aguiño. O Grupo Municipal Popular decidiu que solicitará un pleno extraordinario no Concello de Ribeira para lanzar a súa proposta. Pedir que se lle conceda á Cofradía de Carreira e Aguiño a medalla de ouro do Concello de Ribeira. Creemos que é un momento importante para esta confraría. Non todas as confrarías teñen o orgullo e a sorte de poder decir que teñen 100 anos de vida. Esta cofradía o día 19 de outubro, que así o celebramos nesta parroquia de Aguiño, celebrou ese tan flamante centenario do seu nacemento e, polo tanto, creemos que este ano 2024 sería un bonito xesto por parte do que é a veciñanza de Ribeira cara a unha entidade non centenaria como esta que leva tantísimos anos traballando no labor económico, social e tamén cultural nas dúas parroquias, segundo destacou San Pedro. Dende logo, creo que é un motivo de orgullo para toda a xente destas dúas parroquias, para a xente que tantísimo loitou durante tantos anos co seu traballo, co seu esforzo e coa súa loita diaria en sacar adiante o que é esta entidade. Dende logo, creo que é un merecemento e que é un recoñecemento que lle debemos facer non só a todos eses que traballan agora e que sacan adiante a cofradía, sino a todos os que estiveron antes, aos fundadores e a todos os que durante todos esos 100 anos fixeron que este momento sexa posible. Os representantes do Cabildo e o patrón maior acolleron moi ben esta proposta que os populares presentarán nun pleno extraordinario.